Ola, aquí Baia Fernández, adestradora emocional e da risa. O vídeo de hoxe ten relación co vídeo da semana anterior. Recordades aquel que se chamaba resignación versus aceptación? Ben, pois dese vídeo xurdiron varias cuestións que me fixestes vos de cosas que queríades que eu falara. Por un lado, Loli preguntaba como se pode colocar ben a rabia, porque eu nese vídeo falaba de que era unha rabia descolocada, que se poñía en vez de a tristeza. Ben, podedes ir a velo. Cando salga desde aquí, podedes ir a Canle e buscar resignación versus aceptación para entender de que estamos falando. E por outro lado, Cristina, a súa pregunta tiña que ver con como facer para non perder a motivación ante un obxectivo que desexas, pero que o sentimento de culpa ou a presión tanto propia como externa pode facer que se vaya entrando, non? Pois esta desmotivación ou esta desgana. Ben, para empezar a explicar, a mí gustaríame aclarar que cando eu falo das emocións, cando eu falo da rabia, cando falo da tristeza, cando falo do amor, non estou falando necesariamente dos sentimentos. É dicir, eu podo estar actuando colocada na tristeza e non estar triste, non sentirme triste nin estar chorando, porque a tristeza ten un xeito de funcionar en donde me permite decatarme das pérdidas, aceptar as pérdidas e poder aprender algo de eso, atoparlle unha compensación. Non necesariamente ten que intervir o sentimento de sentirme triste, decaída ou de que chegue o pranto. Recoñecer a rabia a veces non é fácil, porque estamos acostumados a que nos conten que a rabia é esa explosión de ira. De feito, hai incluso persoas especialistas que utilizan indistintamente esas dúas palabras, rabia e ira. Ben, a rabia é tranquila, pero é concreta e é inmediata. A ira, baixo o meu punto de vista, é unha expresión exagerada da rabia. Entón, se eu, por exemplo, teño un cliente que quedou comigo ás 5 da tarde. Son as 5, este cliente non chega, son as 5:30, este cliente non chega, chégame ás 7:35. Ai, bueno, perdoa que estaba moi ocupado. Se eu lle digo, mira, se quedas comigo ás 5, tens que respetar a hora que concretamos para poñer, porque a nosa hora era de 5 a 6, entón, se ti chegas ás 5:35 non estás respetando o meu tempo, polo tanto, eu ahora mesmo solo te vou a poder atender hasta as 6. Se ves que vas a chegar tarde, a próxima vez, por favor, avísame e eu podo reorganizar o día. Vos que pensades? Que en esa contestación miña hai rabia? Cando fago esta pregunta, tanto en consulta como nunha charla explicativa, sempre me din que non. Que en esta resposta miña non hai rabia. E a resposta é errada. A rabia auténtica actúa de esta maneira, de xeito tranquilo. Eu estou tranquila e non teño por que alterarme, pero digoche como non pode ser e logo digoche como si pode ser. Se ti chegas tarde, eu non te vou a poder atender ou non vou a poder dedicarche o tempo que tiña pensado dedicarche. Se ti me avisas, podemos buscar mover a cita. Estou dicindo como non se fai e como si quero que fagas, porque esta segunda parte tamén é moi importante. Esa é unha rabia auténtica ben colocada. Estou, ademais, marcando unha norma. E esa persona xa sabe que a próxima vez ou me ten que avisar ou ten que chegar puntual. Que pasa co caso de Cristina, que nos comenta? Ben, hai un obxectivo. Primeiro habería que valorar, porque a veces poñémonos obxectivos que son demasiado grandes e é máis interesante empezar por obxectivos pequenos, non?
Iso habería que valoralo primeiro, pero logo tamén habería que valorar se ese obxectivo é desexado realmente por ti ou é desexado por ti pero tamén para conformar a outras persoas. Ben, isto serían capítulos que habería que ver. Se estamos no caso de que é un obxectivo que é meu, é algo que eu quero facer por mí, porque o sinto así e está dentro do meu camiño, do que quero seguir, a presión que eu me poño ten que ver coas creencias que eu teño. Por un lado, que pasa se non consigo ese obxectivo ou se tardo en conseguilo? Cal é a presión que exercen os demais sobre mí? Se é unha presión que me exixen, que me meten presa, que eu teño que poder parala, teño que decir, no, perdoa, de esta maneira eu non podo facer as cousas. A min isto está me xenerando unha tensión e así é moito máis complicado conseguir o obxectivo. Hai que poñer freno a eso automáticamente. Se as outras persoas realmente non me están dicindo nada, pero son eu que creo que as vou a decepcionar, entón é a min a quen me teño que poñer ese freno. Se eu sinto que se tardo en conseguir ese obxectivo ou se non o consigo, as persoas que me rodean se van a sentir decepcionadas comigo, pero realmente ninguén me fixo creer eso, eu teño que decirme, no, esta idea está errada, eu estou tendo unha creencia que non é certa. A mí ninguén me fixo saber que iba a estar descontenta comigo por non conseguir este obxectivo. Co cal, esta presión non está xustificada. E despois tens que pensar que pasa para ti se non consigues ese obxectivo. Que sucede? Igual ti estás tendo unha idea tamén errada. Igual pensas que se non consigues ese obxectivo é porque eres fracasada ou é porque non estás capacitada ou non sei, por un montón de cousas que non teñen por que ser reais. O mellor as circunstancias dan para o que dan, o mellor non tes o tempo suficiente como para dedicarlle, o mellor non estás no teu mellor momento para exercer ese camiño, ou o mellor ten que ter unha pausa, dedicarte a outra cousa e logo, se sigue estando aí, volver a encamiñalo. O tema ten que ver con mirar que pasa para ti se non consigues o obxectivo. Ou que pasaría se tardas máis tempo? Pasaría algo? Se a resposta é que non pasaría nada, date ese permiso. Ao final son permisos que nos temos que dar. Normalmente, detrás destas cousas sempre hai falsas creencias. E a veces decimos, no, realmente eu non me estou poñendo un plazo ou non penso que vai a ser fracasada, pero hai algo en mí que non encaixa. A veces están nesa parte máis inconsciente. A veces facemos algún traballo en donde rascamos un pouquiño máis e chegamos a sitios en donde non creíamos que estábamos. O mellor aparecen cousas como que realmente para outra persona sí que era importante e ti non te estabas dando conta de que eso a ti che podía afectar. Hai un montón de elementos que poden estar influindo en esa presión. O máis importante é se podes reducir o obxectivo e facelos máis pequenos é moito mellor. Eu poñoche o exemplo con unha habitación. Teño que limpiar unha habitación que está completamente desordenada. Cada vez que eu entro en esa habitación e penso en que teño que ordenar todo iso, vénseme a casa encima. Pero entón cambio o chip e digo, vale, non vou a pensar en ordenar a habitación, eso chegará ou non importa. Primeiro vou a ordenar esta silla. Dobla a roupa que hai nesa silla, e ese día solamente me vou a dedicar a esa silla. E voume marcando para cada día, pois outro día a mesa, solamente a mesa. E outro día un oco da estantería. A miña experiencia cando fixen iso foi que como eu non tiña presión, porque realmente tiña todo un día para ordenar unha silla, fíxeno de un xeito moito máis fluido, moito máis relaxado,
Claro, decateime de que terminara moi pronto de limpiar a silla. Dixen, que ben, cumplín o meu obxectivo de hoxe, pero se acaso dame tempo a facer a mesa tamén. Non, pois mira, adianto. E fixen a mesa e ao final, día a día, fun conseguindo o meu obxectivo sin ningunha presión. Porque cando fago sen presión, son capaz de funcionar moito mellor. Vale? A presión normalmente o que fai é precisamente retardarme en cumplir o meu obxectivo. Ben, con isto das creencias limitantes, é moi interesante observar e apuntar, incluso nunha lista, apuntar nun papel, para quen é importante que eu consiga isto, que pode ser unha ou varias persoas, quen se sentiría moi orgullosa ou orgulloso de mí se eu consigo isto, tamén poden ser unha ou varias persoas, a que decepcionaría se non o consigo, como me definiría eu se o consigo e como me definiría eu se non o consigo, e ver que tipo de creencias hai aí detrás. É un traballo moi interesante. Evidentemente, con un vídeo non podemos solucionar todos os problemas, ni moito menos, pero sí que nos pode dar pistas. Todo isto, é evidente, podese entrenar a través da consulta que se pode facer presencial ou que se pode facer online, que agora, por sorte, temos un montón de ferramentas para poder facer traballo a distancia. Entón, calquera persoa que vos apetezca traballar a nivel emocional e ir escudriñando un pouquiño máis nos vosos adentros para sacar todas estas cousas que son lastre, que son estorbo, pois eu convido-vos non só a que vexades os vídeos, senón que, se vos apetece adentrarvos un pouquiño máis, que solicitedes algunha entrevista. Ben, ata aquí o vídeo de hoxe. Agardo que vos resultara interesante. Teño outras cousas programadas para facervos nos vindeiros días, pero sempre podedes darme ideas, facer peticións, escribir nos comentarios o que vos gustaría que contara sobre o mundo emocional, sobre o reiki, ou mundo máis enerxético, ou sobre o mundo da risa, que son as miñas 3 pasións ou 3 pilares para traballarme cara dentro. Moi ben, moitas gracias por estar aí, por escoitarme un día máis. Vémonos nas redes sociais e aquí na canle Baia Adestradora Emocional e da Risa. Apertan!